Como dicen algún personal da sanidade pública, algún médico, dice, eu podo recetar para hepatitis C, podo recetar ansiolíticos, tranquilizantes, podo recetar antirretrovirales, pero non podo recetar unha habitación, unha calefacción ou mesmo un filete. Por lo tanto, por moito que se queira ocultar, está aumentando o número de personas empobrecidas. E lle pedimos ao Concello de Vigo e a Xunta de Galicia que se poñan de acordo en desenvolver o Plan Autonómico de Vivendas Sociales para que chegue a Vigo e para que ninguna persona contra a súa vontade perda a súa vivenda. É certo que cada vez vamos a ver menos desahucios ou menos intervencións policiales para poñer os muebles na rúa. Por que? Porque a maioría das personas que saben que sí ou sí a policía judicial lle vai a poñer os muebles e os seus enseres na vía pública antes de que lle pase algo así, esas familias se disgregan unos días antes e se van dos fillos a un lado, o marido pa outro, a nai pa outro, e se teñen que disgregar esas familias. E xa está ben. Esto é intolerable. O Concello de Vigo ten todos os anos superávit económico, ten unha capacidade económica altísima. A Xunta de Galicia tamén. Que se poñan de acordo e que desenvolvan ese plan de vivendas sociales, municipales e autonómicas para todas as personas empobrecidas. Estamos moi contentas e moi contentos de estar aquí, porque a verdad que creemos que, inda que coste, inda que parezca que nunca se consigue nada, algunhas veces conseguimos algo. Non conseguimos todo o que queremos, pero algo conseguimos. E, por lo menos, a ver se somos capaces de sacarlle os colores aos representantes das instituciones públicas e empezan a poñer en marcha máis políticas que non señan solamente as que sean máis publicitarias, máis importantes para as campañas electorales, e que pense máis no ser humano, e que haya políticas humanitarias dunha vez en estas grandes cidades. Entón, as persoas que vamos a quedar aquí esta noite, estamos animados a pensar que se os medios de comunicación nos acompañan a denunciar estas cousas, pode ser que algo vayamos conseguindo. E, por lo tanto, moitas gracias a xente que hoxe foi pasando por aquí, que nos felicita, que nos dice que hai que seguir así, pero cada vez temos que ser máis as persoas que se suman a estas loitas. Decir tamén os que estades por aquí escoitando e ainda non firmáchedes, aquí a compañera Verónica está recollendo firmas porque ela precisamente é unha muller enferma que está compartindo un piso onde alquilou unha habitación. Tengo unos ingresos de 366 euros al mes de unha PNC porque é unha muller enferma. E como non pode ser os fillos en ese piso compartido, se comparte con tres varóns, todo que dan en adopción, sino en acudimento familiar os seus fillos. Está deseando volver a recuperarlos, pero para poder facelo, ten que ter unha vivenda con dúas ou tres habitacións. Fai un pouco, outra familia que colleu un piso fai pouco, gracias a que alguna persona lle foi de aval, tamén estaban con a mesma problemática. Xa teñen o piso, xa teñen as habitacións, e cando a Xunta vai a revisar para poder dar os nenos de volta, lle dicen que teñen que poñer calefacción. Pero como se pode poñer calefacción se tes uns ingresos de 400 euros a mes? E lle dicen que teñen que ter calefacción, que teñen que poñer bandeiras baldas nas camas, unha serie de requisitos, o sea, en definitiva, parece ser que de cara ao futuro, para ter fillos, hai que ser mulleres económicamente potentes, ou matrimonios, ou parellas, ou familias de clase media alta. Parece que vai a quedar prohibido que as nais pobres podan quedar preñadas, parir, en definitiva, ter o dereito a ser nais se o elixen así na súa vida. E por eso é intolerable seguir permitindo que non cheguen esas axudas. Verónica pediu unha entrevista co alcalde da cidade fai máis de 66 días e ainda non lle contestou. Estuvemos diante do Concello esperándose recibidos e ainda non nos contestou.
E, por lo tanto, nunha sociedade democrática e xusta non podemos tolerar que o presidente da Xunta de Galicia e o alcalde de Vigo miren para outro lado e non invirtan máis en políticas de xustiza social. Hola a todos, yo, Verónica, soy una de las madres empobrecidas de aquí de Vigo. Estoy luchando para recuperar a mis niños. Estoy dando gracias a la gente que me está apoyando aquí en Vigo. Gracias a todas las personas que están pasando por aquí, viendo los carteles de gente empobrecida de los albergues municipales. Gracias a esas personas que han firmado en toda la tarde, en todo el día que llevamos aquí, por el hecho de que yo solo llevaba 470 firmas y creo que llevamos alrededor más o menos de 1000 firmas ya. Os quiero dar las gracias. Os quiero dar las gracias por el apoyo. Gracias a todas esas personas que están pasando. Gracias a esas madres y esos padres que están pasando, que están firmando estos papeles a cambio de un techo para todas las madres, todas las mujeres de violencia de género, incluida yo, mujer maltratada, mujer con 3 hijos, minusvalía del 65%, que me falta un pulmón, y que el señor alcalde baje de su trono, se saque la venda de los ojos y mire cómo está poniendo al Vigo. Menos dinosetos, más viviendas sociales. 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 Muchas gracias a todos por vuestro apoyo. A seguir luchando.